Xaruma é unha entidade que naceu no ano 1997 como escola de tempo libre e pouco a pouco foi vendo a necesidade que había en saúde mental e en falta de iniciativas sociais. É por eso que no ano 2010 configurouse como unha entidade sen ánimo de lucro de iniciativa social. This day was like any other day. O proxecto Naturalmente é un proxecto que pretende potenciar a autonomía das persoas con algún tipo de trastorno mental ao mesmo tempo que garante a súa participación activa na sociedade. É un proxecto que naceu xunto coa entidade no ano 2010 e que intervén en 4 áreas, que son a de integración, a de formación, participación e emprego. People were scrambling for their lives, and the people were scrambling for their lives. As principais actividades que se levan a cabo dentro destas áreas son actividades medioambientais, actividades de ocio, actividades de estimulación cognitiva e tamén actividades abertas a toda a sociedade que pretenden a participación.